tradicional de Lide. Existen outros dous componentes máis en esa asociación, que son Trisquel e o de Román, que son Casa Melchora e Alta Honra. Eles representan a pastelería Estilo e a Trisquel. E tamén está Sonia Otero, que se vai encargar da parte líquida e espirituosa da degustación, que é enóloga de Viña Blanca do Salnés e embaixadora do Melindre, do Melindre. Eu son embaixador do Melindre, dos amendoados e sobre todo dos ricos. Que eso díxenllo alí á señora alcaldesa cando me incorporaron ao servicio diplomático. Bueno, Alberto, o que nos vai amasar aquí, o que nos vai a explicar é a preparación dos ricos. Entón, se che parece, empeza con eso e despois, mentras vades amasando e preparando as cousas, nosotros pasamos á degustación. Vale, pois isto é seguramente resulta moi familiar, é un volcán de fariña. Os ingredientes que vamos a utilizar son fariña, azúcar, manteiga, limón, ovos e anís, vale? Témolo aquí. Seguramente moitísimos de vós fixestes isto na vosa casa, que é facer un volcán e meter os ingredientes. Nós aquí por tempo xa temos todo máis ou menos preparadiño. É moi sencilliño, o que hai que facer é mezclar primeiro a parte de ovo, vale? Aquí teño incorporado tamén o limón, que é un aromático que vai dar un toque moi sutil, moi fresco. Sobre todo, o sabor fundamental que ten o rico é a manteiga. Melinde é unha zona non se me oe, nada, non se me oe nada. Vale, eu intento falar máis alto todo. Vale. Melide é unha zona de producción láctea moi importante. En esa zona o que estamos facendo, as abuelas eran moi listas, un producto como a leite, que probablemente desaparecera enseguida un par de días, transformábamos nunha manteiga, nun bloque de manteiga, que se conservaba máis tempo, e logo facendo ricos o que conseguíamos en un tempo de duración de en torno a 6 meses. Un producto perecedero, convertíamos nun producto que aguantaba moito no tempo. Estamos falando de tempo donde antes non había para nada os produtos das formas de conservación de agora, das materias primas. Bueno, pois unha vez que teñamos integrada máis ou menos o ovo, a fariña, azúcar e limón, o que facemos é entregarlle tamén a manteiga que está refriada, si non sería imposible de traballar, e mezclar, mezclar, mezclar ata que consigamos unha masa ligada. Eu, mentras que os compañeros siguen, eu vou dar un toque de esto. Boas tardes a todos. Pois se me ve, un momentiño, ahora sí. Bueno, pois ante todo, gracias por estar aquí, por acompañarnos hoxe. E o que vamos a facer é unha maridaxe de dous produtos pois moi típicos galegos. Por un lado, a repostería típica de Melide e por outro lado, as bebidas espirituosas típicas de Galicia. A cata, normalmente, bueno, primeiro un aviso, por favor, están servindo, non empezar a catar de momento, vamos a esperar un pouquiño hasta que eu diga, eh? Aínda non teño o meu servicio tampouco, entonces teño que esperar tamén a ter o meu servicio para acompañar a cata. Que é o que vamos a facer? Bueno, pois a cata é algo moi interesante e hai pouco fíxose un estudio, non, que di que os humanos aprendemos por emocións. Pois que vamos a facer hoxe aquí? Que nos evocan os melindres? Que nos evocan os amendoados? Festa. Eh? Algo festivo, alegría. Que nos evocan os orujos? Bueno, pois os orujos, Galicia. Cando alguén di orujo, é Galicia. Licor de ervas, Galicia. Pois iso que vamos a facer. Vamos a facer dous tipos de maridaxe. Dous van a ser por afinidade e un vai a ser por contraste. O primeiro que vamos a maridar vai a ser o licor de ervas que temos aquí, que é licor de ervas da Fraga. É un licor de ervas moi fresco, moi lixeiro, e vamos a maridar con melindre. A ver se xa teño un servicio. Moitas grazas. Non sei se todo o mundo ten xa servido o primeiro. Sí? Bueno, vamos a catar primeiro. O licor? No, falta un servicio aquí, por favor. Vamos a ver que nota nos dá. Despois vamos a probar un trozo do melindre e despois vamos a volver a beber un pouco de licor para ver como funciona este casamento. Por aquí, esta sí. Vemos que ten un color moi tenue, é un amarillo pajizo con reflejos verdosos, non é un amarillo intenso. Por qué? Porque é o color que lle dá a erva por maceración. Non se utilizan colorantes. En nariz vemos que é fresco, balsámico, salen anisados. E incluso algo de fruta, como un beso. Vamos a catalo en boca. Vemos que a primeira sensación é ardiente, pero despois quédanos un regusto aí, un retrogusto, na retronasal, de frescura, de balsámicos, de anisados. E ahora vamos a mirar como pasa co melindre. Ahora que xa abrimos as nosas papilas gustativas, axudamos a boca a salivar, probamos o melindre. Que decir ten que o melindre, inda que a apariencia é un pouquiño dura por fora, sin embargo, é moi esponxoso por dentro. Vemos que o melindre ten esos toques de dulzor, do azúcar que ten por fora, e tamén ten notas anisadas. Cando volvemos a dar outro trago do licor, vemos que na nosa retronasal se conxugan os anisados do melindre cos anisados do licor. E ao mesmo tempo aportamos unha frescura, alixeiramos o azúcar do melindre e damos esos toques balsámicos. Se puxésemos un produto moi, moi dulce para maridar, probablemente o melindre resultaría pois máis pesado, máis difícil de salivar. Ao poñer un produto que é, pois non, a concentración de azúcar non é moi elevada, que é máis fresco, o que nos axuda e nos invita a seguir comendo e a seguir bebendo. E algo a ter en conta sempre cando temos invitados na casa aquí en Galicia, que mellor que ter dos produtos da terra e maridalos, convidalos e quedas pois, como un rei, eh? Como un bo anfitrión. Que che parece? A mí paréceme un maridaxe moi interesante. Tal vez vosotros nos poderíades contar que hai no melindre. No melindre, bueno, sí, en Serra de León, o que decía Miguel antes, as abuelas eran moi sabias e que utilizaban era as xemas para facer os melindres e as claras para facer os amendoados, non? Entón falamos fariña de trigo, ovo, manteiga, con todo eso intégrase nunha masa similar a que en estructura moi parecida a esta, tamén olla así, debería ollar así. E logo eso, hornéase, dáselle forma, córtanse en tiras pequeniñas, nós en Melide o que face é sobre unha táboa ir rascando, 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 hasta que queda o diámetro perfecto para facer unha rosquilla. Volvela, a lata e ao forno. Forno forte, en torno a 220 grados máis ou menos, durante 12, 14 minutiños, por aí, o que leva de cocción, deixar enfriar e logo dáselle o glaseado tan característico que cae encima da mesa. Eso é fundamentalmente eso é o primeiro. Vou aproveitar que teño uso da palabra para enseñarvos a masa dos ricos xa feita, xa está compactada, xa temos todos os ingredientes que tiñamos que ter aquí. E agora lo que falábamos antes, pasaríamos pola curtidora e daríamos a forma característica do pan. Pero, bueno, mentras, si vos deixo que sigades disfrutando dos aguardentes para catar os melcocotes de Melide. Bueno, están servindo a segunda aguardente. Que é o que hai dentro do amendoado? Pois dentro dun amendoado algo tan sinxelo como fariña de améndoa, azúcar e clara de ovo. Simplemente despois unha base de oblea e ao forno. E esas obleas fanas as monxas de Melide ou onde as comprades? En Melide actualmente non hai monxas, pero aí nas Hubo un tempo, pois, en un momento, pero bueno, pois, pero sí temos un artesán que sí que fai oblea. Mentras sirve, o segundo, vou explicar un poquiño o tema de servicio dos aguardientes. Que pasa cos aguardientes? Bueno, pois tradicionalmente sírvense nunha copa de chupito, co conxelador. Bueno, pois eso non é adecuado. Cando é un produto de calidade hai que tratar con mimo. Igual que facemos cun viño, que miramos que a temperatura de servicio sea adecuada, pois os destilados galegos hai que mimarlos un poquiño máis. Esto vemos que é unha copa tipo flauta, é un cataluxos, utilízase moito para a grapa, que nos permite ver moi ben o color do produto, cousa que un chupito non nos permite, menos si está frío do conxelador. Tamén nos permite captar os aromas moi facilmente, e á hora de beber non é o mismo beber por un cristal como este, fino, de calidade, que con un cristal groso dun chupito. E se non, calquera pode facer a proba na súa casa con calquer viño, probalo en distintas copas e xa verá como lle vai saber distinto. Vamos a falar un pouco deste produto. Antes probamos un licor de ervas que está feito por maceración. Ten 35 grados. As ervas que lleva son 12 tipos de ervas distintas. Para realzar un poquiño máis co amendoado. Xa está, que hai que facer moita forza. Imaginad.